protección civil. Os hospedales salen Na urbana de Camariñas durante 7 horas tormenta. Esta provocou a rotura dun carrano difícil de atopar. Din os veciños de Miravez que quedan sen luz as horas. Cando me levantei xa non a vi. E depois non sei que hora era cando van, xa era tarde, ya. Eu non paso, cando me veñen eles aí que isto non hai dereito a isto. Tiñan que obligarlle a pagar os ladróns eses. Porque subiron a luz, subiron a corriente. E agora está ao mediodía sin corriente nas casas. Por falta de corriente, claro que molestes. Total. Xeron que era unha avaría subterránea. Nos bares tamén sufriron as consecuencias do corte de luz. Neste, que é o mes de máis turismo, pasaron boa parte do día sen poder servir cafés. Os problemas que causou foi a falta de electricidade para a cafetera, lavavajillas e todas as súas consecuencias. Viñan pedir cafés os turistas e tal, porque pensaban que había electricidade botar na caravana. Café de pota todo seguido, sumo exprimido a man e bollería ninguna. Pero a peor parte tocoulle, segundo o Concello, a Protección Civil. Estragáronse de seus equipos informáticos e ainda a estas horas non poden establecer contacto coa central do 112 máis que por teléfono. Si bien estamos aquí de guardia, chegamos máis ou menos a pola mañá, para os eventos de que non funcionaron os ordenadores, e a tal, foi un ataque de luz bastante forte. Agora, dende o Concello, están a avaliar os danos do corte de luz e din tamén está estudando facer unha reclamación a Fenosa. Os veciños do barrio coruñés do Orzán piden ao Concello que derruben unha casa luminosa que, segundo eles, é un foco de drogas e prostitución.